Ola, bo día, boa tarde ou boa noite. Benvindes a Galifreiceibe. Hoxe vamos falar sobre o episodio número 5 de Doctor Who Flux, titulado Sobreviventes do Fluxo, Survivors of the Flux. Que che pareceu o episodio, Lorena? Pareceume moi ben. Temos de novo outro deses episodios nos que se resolven cousas e non un episodio tan pechado como o dos Anxos ou o dos Sontarans, ou tan temático, mellor dito. E agora que nos estamos achegando ao final, estamos empezando a resolver todas as movidas que abrimos. Este gustoume moito. Tirando ao final igual un poquinho menos, pero gustoume moito. Que opinas ti? A min pareceume que este episodio non foi un episodio, foi medio episodio. Porque realmente este episodio non se entende sen o seguinte. Porque non o entenderías ti. Eu non entendo moitas cousas. E iso xa é defeito do animal. Mas o episodio en si mesmo ten como unha estrutura que non acaba. Que todo o enredo vai dirixido a un lado e non acaba de chegar aí. Porque o episodio acaba de maneira a continuar no seguinte. Ou seja, é como un episodio en 2 partes dentro dun episodio en 6 partes. Entón eu estaba custando valorar este episodio sen ter en conta o que vai acontecer no seguinte, porque está moi condicionado este episodio polo que pase no seguinte. Entón, non sei. Entón, a ver se che é máis fácil poñendo un número, unha nota. Que nota lle das a este episodio? A nota que lle dou é un 6,5. Porque está ben, funciona, e a mí os episodios que son moi expositivos tamén me prestan bastante. Está ben, é mellor que o primeiro, que lembramos que lle dei un 6 o primeiro. O terceiro dei un 5. O dos Sontarans dei un 7,5. O dos Anxos dei un 7. Este é un 6,5. Está aí. Mais é unha nota condicional. Por que? En función de como se desenvolve o seguinte episodio e de como resolvan as cousas que quedaron sen resolver neste, a nota pode subir ou baixar. Porque se agora Chibnall fai unha cousa moi boa no seguinte, e todo o que se formulou neste episodio ten unha resolución boa, pois se cadra este episodio en retrospectiva pois é de 7 ou de 8. Ou se caga moito e todo o que formulou neste episodio non vale para nada, pois se cadra quedan un 5 ou un 4. Entón é un 6,5 condicional. Pois a min pareceme que xa expuxo bastantes solucións. De feito, explicou bastantes cousas en este, por iso para min non é tan unha metade dun episodio. E eu voulle dar un 7,5, a miña nota máis alta desta temporada. Porque me gustou moito. Bueno, sobre todo gustoume a parte da doutora, que é a máis na que pasan máis cousas, na que acontecen máis cousas ou se resolven cousas. Pero sí, un 7,5. 7,5. Entón, comezamos a falar sobre o episodio. Dalle. Deixamos o mellor para o final e empezamos por... Podemos comezar co enredo da outra doutora. Como da outra doutora? Vamos ver, temos a Jazz, que actúa como líder, que vai viaxando polo mundo con 2 companions, con Dan e co profesor, que actúan como companions en todo momento. É unha doutora. Tens razón. Totalmente. E funcionan bastante ben, Eu vexo aí un spin-off. Un spin-off de que fixeron durante 3 anos estes vagando polo mundo. Vas ter que trajar as túas palabras de hai que matar a Jazz. No, hai que matar a Jazz. E facer un spin-off con ela. Pois non era mala idea. E de feito estáse falando de spin-offs. Hai rumores no Universe de que pro futuro, cando Russell T. Davies colla as rédeas da serie, de que podería haber unha idea de facer un universo de varias series outra vez. Entón, hai rumores. Eu antes de nada quero me queixar dunha cousa. Porque non explican ben. Se lembramos ben, no último episodio, Jazz, Dan e o profesor están fora do espazo do tempo ou nun sitio extraño do espazo do tempo, nunha burbulla espazo-temporal, porque os Anxos fixeron unha extracción cuántica da vila en que estaban.
Que se supón, entón? Que os anxos colleron outra vez a vila e a puxeron no mesmo sitio onde estaba? E por que fan iso? Unha vez que a quitas, que meche ten? É un anxo. Aparte un anxo que os anxos non son boas persoas. Por que, sabes? Colleron outra vez e puxeron iso outra vez na terra. Por que? Que necesidade tiñan de facer iso? Que sentido ten desfacer o que fixeron e non deixalo como está? Porque eles tanto lle están. Son anxos. Que lles importa que haxe unha vila ali no medio do espazo? E non explican isto. Chibnall non explica estes detalles. Entón, o primeiro que atopamos doutora aparte son allás, como dis, a Adán e o profesor viaxando nun barco. Recordemos que están no ano 1901, aquí xa están no ano 1904. 3 anos Xa pasaron uns anos, sí. 3 anos sen a doutora. Sen a doutora. Anos normais, anos humanos, enteiros, Non anos de Can. Non anos de Can, nin anos de tardes. Van na procura dunha data que esperan atopar nalgún lugar, e esa data é o día no que se pode desatar unha guerra pola terra a causa do fluxo. E desta data, ademais, teñen o día, que é o 5 de decembro, pero faltalles o ano. Entón, van viaxando nun barco e por algún motivo Dan dorme debaixo da cama. Dato importante. Dato importante. Entón, de repente son atacados por unha persoa que ten unha tatuaxe dunha serpe. Moi trendy en 1903 ou 4. É o típico que tiña xente daquela época. Entón, o tipo entra para atacalos, pero como Dan está debaixo da cama fai un ataque sorpresa, entón ao final consiguen reducilo. Só que o home, ao verse reducido, decide pois tomar un veneno que ten nun dente ou algo así, entendín, non? Ten como unha cápsula de veneno para se suicidar no caso de ser apañado, para non ter que confesar as cousas. Que eu vexo un pouco un atraso, porque realmente non lle ian facer nada. Podía esperar un pouco máis antes de suicidarse, non sei. Eu penso que se espera 5 minutiños máis, ainda pode ser con vida dali. O caso que non, que di, mira, case que vou morrendo, e morre. A cousa é que, nestas viaxes que fan, acaban indo visitar un gurú. Van ali do gurú, e o gurú está tipo, pois, de brincadeira. Non é, dilles, que andan a falar por aí abaixo, que bisbilloteos hai últimamente por ali. Que acontece por ali? Trouxestes un xornal ou algo tal. E así como todo o tempo facendo así brincadeiras. Eu penso que está un pouco forzado. É un humor bastante forzado nese momento. Sí. Ademais se meteran un humor entre Dan e o profesor, que ese sí, bueno, estaba bastante ben traído dentro do que cabe. E sí, eso como que xa foi un pouco demasiado, creo eu, para Doctor Who. Entón, van un do gurú, e entón pregúntelle o gurú: tes algo que nos contar? E o gurú, en vez de dicirlles a data, que é o que están a procurar, o que lles di é: procura o teu can. Procura o teu can. E claro, o profesor queda como: é iso que quererá dicir? É claro. Só lle faltou dicir: procura o teu cansiño. Só lle faltou dicir: procura o teu canciño, efectivamente. E entón que fan? Pois van á muralla chinesa, e ali, pois no chan, con pintura branca, escreven: Carvanista, procura o teu humano. E poñen unha data, un ano. 1904 ou 5, xa. 4. Vale. 4. E poñen: procura o teu can e o ano en que están. Que se eu fose un alienígena que polo que sea ten un certo parecido cun can, ao mellor non me faría moita gracia que me chamaran can ou cansiño, como lle vamos chamando nós toda a temporada. Pero bueno. E claro, iso ve o Carvanista desde o presente, lembremos que está no pasado, ve aquilo e di: non ven que non podo viaxar no tempo? Que carallo me están pondo aquí un mensaxe? Porque claro, o plano que se ve é como si estuveran na mesma data, non? Sí. Pero realmente non están na mesma data. Non. Esa mensaxe Carvanista vea tempo despois. Sí, un século e pico despois, claro. E temos entón que Jazz e os seus companions se encontran co señor este extraño de Liverpool do século XIX que apareceu nos episodios anteriores, que polo visto ten un sitio que ten diferentes túneis e diferentes portas, e cada porta dá un lugar diferente do espazo e do tempo.
Un pouco o Ministerio do Tempo, se pensamos así. Sí, sí. Que esta persoa, ademais, é unha persoa real, coñecemos neste episodio. Ao mellor xa o poñen nos créditos, pero non o mirei. Tampouco eu. Que é Joseph Williamson. E a mí nesta parte hai unha cousa que me fixo moita gracia, é a relación que teñen Jazz e Dan, que claro, ademais levan xa uns anos viaxando xuntos. Fai referencia unha vez máis aquí a de Liverpool. E Jazz dille: Dan, és de Liverpool, en serio? Nunca o dixeras. El dille como: cala, Sheffield. E justo moito esa dinámica que aprobada por o spin-off. E por último, o máis salientable desta historia de Jazz e os seus compaños é o momento do holograma. Ese momento en que saca un holograma e está ali a doutora. Son super amiguiñas. E rompen o corazón. E é un momento moi emotivo porque ademais como que dá a sensación de que ya xa o veu moitas veces, está respondendo ás cousas que di a doutora, non se sabe se porque realmente lle contestou así a primeira vez e realmente a doutora a coñece tan ben ou porque xa o leva visto moitas veces. É nese momento, nese holograma ademais, onde a doutora lle comunica a Jazz por si chegara a pasar algo, que pasou, que teñen que atopar esa data porque como a Terra está protexida, recordemos, polas naves dos Lupari, vai ser o único sitio do universo, entendemos, que vai estar protexido ante o paso do fluxo, porque pode provocar unha guerra pola posesión do planeta, porque vai a ser o único recuncho do universo que este a salvo do fluxo. E deixamos xa entón, polo momento, por este episodio, a historia de Jazz e os seus compaños, e vamos á historia de Unit. Unit e a Grande Serpe. Porque temos a Grande Serpe, que lembremos que fora xefe de Binder no pasado, estás infiltrando en Unit. Non sabemos moi ben por qué ao principio do episodio. Entón vemos que aparece que está falando cun xeneral do exército e casualmente menciona que se dedica a luitar contra invasións extraterrestres. E di outro: que casualidade que xusto me mandaron a min facer unha unidade para loitar contra invasións extraterrestres. E di outro: ai, que casualidade, mima, sí, o que ten a vida. E así, pois, ao longo do tempo vai aparecendo en diferentes momentos da historia de Unit, sempre sen embellecer, porque supomos que viaxa no tempo, entón vai viaxando directamente a diferentes puntos da historia de Unit para ir manipulando a historia, para ir manipulando Unit pro seu beneficio. Entón isto valelle como para facer homenaxe á serie clásica, porque o Unit foi moi importante na serie clásica, especialmente na época do Terceiro Doutor, que o Terceiro Doutor, por aforrar cartos da BBC, estaba exilado na Terra. Entón non podía viaxar polo espazo polo tempo. Entón estaba na Terra loitando contra invasións extraterrestres e axudaba a Unit. Entón Unit era unha constante nesa época da serie. E estas homenaxes serven tamén para facer un homenaxe a unha personaxe da serie clásica que era o Brigadier, que foi moi importante porque foi non companion, mas sí que estivo presente na época do Terceiro Doutor, e mesmo chegou a estar co segundo e co cuarto doutores, e mesmo facer cameos con outros doutores diferentes. Foi unha figura moi importante da serie clásica. E hai un momento en que se escoita a súa voz, que collen unha grabación del. É unha homenaxe moi bonita tamén, ese momento tamén moi tenro. Así que tens que recoñecer que Chibnall tamén fai algunhas cousas ben. Dio. Ten cousiñas. Chibnall ten cousiñas. Bueno, sírveme. Mais o importante aquí é a Grande Serpe, que se vai infiltrando a través do tempo. Si, e vese tamén a que se debe o seu nome. Porque vai saltando a través dos anos e matando a personas importantes de Unit cunha serpe que como que lles mete no corpo e a serpe sae pola boca matándos e volve a el e como que se integra no seu corpo de novo. Así que dá un poquinho de enoxiño a serpe esa, En un momento destes de Unit a través do tempo, vemos que a xente de Unit ten unha TARDIS nun despacho ali guardada, que é a TARDIS de Jodie. Iso significa que a TARDIS estivo aí en Unit moitas décadas a través do tempo
durante o mesmo tempo que o terceiro doutor tiña a súa TARDIS noutra parte de UNIT e traballaba para a UNIT. Iso significa que o doutor nunca se decatou de que había outra TARDIS ali ao seu lado. Nunca chegou a entrar nese despacho e dicir, ui, por que hai outra TARDIS aquí? Bueno, Unit pode ser moi grande, igual non a veu. Non empeces. E finalmente, nisto de ir polos anos en Unit, aparece a nosa querida Kate Stewart. Tú lembras, Lorena, en que episodio aparece por primeira vez Kate? Aparece no episodio chamado The Power of Three. Este que hai unha invasión como duns cubos negros De así. cubos, sí. Ese é o primeiro en que aparece. Sabes quen escribiu ese episodio? Chibnall! Chibnall fixo algo ben na súa vida, que foi introducir a Kate no Universe. Sí. Entón, como dis, temos a Kate reunida coa Gran Serpe. E eu aquí quero facer un apuntamento feminista. É a forma na que tratou a Kate a Gran Serpe, a diferencia do resto da xente de Unit coa que tratou. Kate expõe todo o que investigou sobre el e dille que ela non a vai enganar. E as respostas que recibe del son do máis condescendiente e machista. Tipo, debes sentirte moi cansada, Kate, despois de explicarlle con detalle todo o que fixo investigando e todo o que descubreu sobre el. Ou debes calmarte, Kate. Por que con Kate? Por que non cos demais? Explica mollón. É un reflexo do machismo que existe na sociedade real. Sí. Que ao final o que quere é suliñar iso, que o machismo está aí. Ainda que seas un alienígena de... Sabe Dios onde que tiñas unha serpe dentro. Da igual, és machista. Entón, bueno, aparte disto, Kate dille que ela non lle pode facer dano porque ten non sei o que. Un chisme? E vese como vai pa casa e ao entrar na casa, ao querer entrar na casa, explota. Pero ela percátase e volve para atrás antes de que acolla a explosión e chama por teléfono. E por quen chama? Por Osgood! Osgood! Oh. Ai! Por favor que volva, por favor, quero vela de novo. Ai. Eu teño que Por decir favor. que no 50 aniversario non foi a miña personaxe favorita, de feito parece un pouco forzada, pero bueno, así unha homenaxe de cando en vez, Non, unha amistad ao longo do tempo sempre se agradece, sempre bonita. Osgood no episodio do aniversario non está moi ben, mas despois no do Saigon de Peter Capaldi vese moi ben a súa personaxe e ao final encantan. Foi un episodio de detalles bonitos. Foi un episodio de detalles bonitos, certamente. E deixando de lado a historia da grande serpe de Unit, temos entón a historia de Bell e de Binder, que vou resumir moi rápido porque realmente é como non ten moito interese, é como que van deixando ver como avanza a historia. Entón temos que Bell rouba unha nave dos Lupari para ir a un sitio. E cando está chegando a ese sitio, de repente os Lupari decátanse de que lles roubaron unha nave e que o escudo entón da Terra non está protexendo ben porque ten ese punto fraco. E entón deciden facer que a nave regrese. Entón fan como un yo-yo e a nave está aí a piques de chegar onde vai chegar e de repente fai ¡wup! E volta para atrás. E entón Bell volta para atrás cos Lupari e non chega ao planeta onde ia chegar. O planeta non un planeta exactamente, mas o sitio, o asteroide sitio do espazo. E quen chega a ese sitio nese preciso instante en que Bell desaparece? Binder, que ten un chisme destes para viaxar, como que tiña o Capitán Jack, que pode saltar dun sitio para outro. E chega ali. E encontrase que nese planeta hai como uns cristais extraños e hai xente ao redor dos cristais e están Azure e Swarn ali facendo as cousas de xente ruín. Entón, ao final decátase de que está Binder no planeta e dinlle, vamos ver, rapaz, que pensabas que non te íamos cachar aquí? E di Binder, non, se xa sabía eu que me ides cachar, pero que ia facer? Non teño onde ir. Entón méteno dentro dun Passenger. E vai dentro do Passenger e cando está dentro encontrase coa amiga de Dan.
E entón encontrase con Diane e deixan aí a cousa de que acontecerá no seguinte episodio. E por último vemos que os cristais estes extraños que tiña xente ao redor, pois a xente como que se desintegra para enviar enerxía dentro dos cristais, e esa enerxía é a que usan Swan e Azure para chegar onde está a división. E comeza así a historia da doutora. Entón, o último que vemos no episodio anterior é a xa famosa escena, eu creo, da doutora convertíndose en Weeping Angel. E ao comezo deste vemos a doutora encerrada donde se supón que están os anxos, como ela encerrada dentro da súa forma de Weeping Angel, e queren a levar a división. En esta parte hai máis un momento simpático no que ela está intentando averiguar cousas, como sempre, e vai onde un anxo e bátelle en plan blinking, blinking, tough crowd. É moi simpático. É genial, é genial. É que yo di un amor. Jodie, sí. Estou sufrindo porque sei que lle quedan poucos episodios e cada vez quero máis. Si, eu tamén. Entón, transportana e outra vez outro detalliño moi guai é que o primeiro que ve é un Ud. Había moito tempo que non víamos un Ud. Sí. Este Ud, como o Scrum, Sí. conduce a división que parece unha TARDIS. Iso pensei eu exactamente cando vin dixen xa está, isto Sí. é unha TARDIS desta señora do tempo. Sí. E ten un diseño moi chulo que ben podería servir para unha regeneración posterior ou anterior. Pero si gustoume moito o deseño desa TARDIS, que é unha TARDIS da división, porque é moi diferente dos diseños que temos visto hasta ahora. E aí atópase coa Time Lady que vimos nos anteriores episodios. Que aquí vemos que nos créditos do episodio en que aparece, no episodio 3, É verdade. aparecía que se chamaba Ausok e jajajaja, non. Resulta Non. que é Tecteun, a nai adoptiva da doutora Timeless Child. O sea, da doutora cando era o Timeless Child, a súa nai adoptiva. Entón, Tecteun, a nai adoptiva da doutora, contalle que é a división. Por fin sabemos o que é. Resulta que é un grupo de xente de Gallifrey que usou a tecnoloxía dos señores do tempo para intervir en diferentes momentos do universo e influir na historia do universo para que as cousas saísen conforme o que elas mesmas querían, a división. E sei que estiveron aí desde o principio dos tempos, porque claro, poden viaxar a través do tempo e todo, mas sempre na sombra. Que entón aquí tamén digo eu, e por que non se soubo nada en 50 anos de serie, 60 case, da división? Que ademais vai, como di a doutora, en contra das propias leis dos señores do tempo. Claro, que proíben intervir nas cousas das outras especies. E entón aquí agora temos un momento de exposición un pouco confusa, de moita información solta así, que a mí me lembra moito a escena do arquitecto en Matrix, que de repente comeza a falar explicando o que é Matrix e tú estás ali mirando para aí e dis, pero espera, que non o estou entendendo, por favor, para. Aquí acontece un pouco o mesmo, porque de repente hai un universo e hai outro universo e está nunha estación espacial, o sea, a división en que está entre os dous universos, fora dos dous universos, e queren destruir un deles, o universo A, onde está a doutora, onde foi a serie ata agora, queren o destruir, e polo visto está planeado xa destruir. A idea da división é levar restos cinéticos do universo que se está apagando ao universo ao que están indo. E o fluxo é como para parar a doutora por algunha cousa. Porque explican que a doutora foi como un experimento fallido, digamos. E que por culpa dela estando na división e por culpa de ter en conta a moral que ia en contra do que facía a división, tiveron que facer algo que destruíra non só a doutora, sino o universo no que está a doutora, que é o fluxo. Porque aparte sei que están como
encollendo o universo, facendo un Big Crunch, e o centro de todo iso é o planeta Terra. Claro que sí. Claro. He de dicir que aquí Chibnall polo menos o explica dunha maneira que no diálogo sae que Tectún di, pois claro, a tua querida Terra, non sei que, mas que sempre sexa a Terra que estea no centro de todo, ese terracentrismo, ese terracentrismo sempre aí, Sí. pois. E non sei agora, pero no Doctor Who de Christopher Eccleston tería sido o último sitio, tería sido Londres, vamos. Segurísimo. Totalmente. Hai un momento moi bonito tamén neste episodio, por eso me gustou tanto este episodio, que a doutora, cando a súa nai, entre aspas, lle di que queren acabar o universo para acabar con ela contestalle, pero canto poder crees que teño? E Tecteun respóndelle, ti inspiras e faz que a xente se faga preguntas e se alce e faz que teñan esperanza. É por ser moi bonito. Sí, Porque é un moi bo resumo do que é a doutora. Tamén teñen outra conversa interesante, que é sobre cando Tecteun atopou a doutora cando era pequena. E que ela atopouna e asumeu que ela aparecera, que ela viñera a través dun buraco de miñoca, pero a doutora expoñe que non tivo por que ser así, que ela asumeu iso, pero que ao mellor estaba esperando por alguén, ou ao mellor estaba esperando a ser recollida por alguén, e ela colleuna e levouna con ela. Ao mellor tiña unha vida, e ela rouboulla. Pero claro, por outro lado tamén nos deu a doutora, así que de parte de quen estamos aquí. Entón a doutora parece que comeza a escoitar uns susurros, non, uns murmurios aí de algo que está a chamar por ela, e encontra un reloxo, o mítico reloxo de bolso de cando un señor do tempo se converte en humano ou noutra especie diferente, reescrevendo todo o seu ADN e sendo ese ser, non? Unha nova persoa, vaya. O típico. Claro, e entón aí é cando lle di que aí nese reloxo están as súas memorias e a súa vida anterior a ser a doutora, e que se quere poder recuperalo, que se acorda ir con Tecteun ao novo universo, que lle dá as lembranzas todas, para que saiba quen é realmente e poder comezar unha nova vida no novo universo. Pero a doutora é a doutora, e non vai a poñerse ela primeiro. É como ben di, vai a querer ir rescatar os seus amigos e salvar o mundo. O universo A, digamos, e non ir ao universo B por moitas respostas que lle traia. Efectivamente. E eu aquí sobre o reloxo teño unha mini teoría, non é unha teoría. E é que, segundo vimos no episodio de Family of Blood, creo que se chamaba, o episodio en que o doutor de David Tennant se transforma en humano para esconderse nunha escola. El, cando se transforma, convértese noutra persoa, en John Smith, que é outra persoa diferente, é un humano, e a todos os efectos é un humano, e pode vivir como un humano, envellecer como un humano e morrer como un humano, a non ser que abra o reloxo e recupere o seu ser. Entón, temos que a doutora, esta doutora que coñecemos con todas as súas reencarnacións, pode perfectamente ser iso, que colleron a súa esencia de extraterrestre diferente con infinitas regeneracións. Esa esencia roubaron ya e guardaron dentro do reloxo. E a todos os efectos, a partir dese momento, pasou a ser un Time Lord como todos os demais, co seu número de regeneracións como todos os demais, e aí naceu o doutor. E a partir de aí, dese primeiro doutor, é o doutor. O outro era outra persoa. Igual que John Smith non era o doutor, senón que era John Smith, o doutor non é esa outra cousa, non é The Timeless Child, é o doutor. Porque o que importa é a persoa en que se converte despois de facer ese proceso camaleónico, non sei como chaman, en que garda todas as súas memorias e a súa esencia nese reloxo. Entón aí temos que ese é o doutor,
e a partir de aí todas as regeneracións que temos son o doutor, e se abre o reloxo deixará de ser o doutor para converterse en The Timeless Child de novo, e teremos entón todos os doutores aí nesta... será a morte do doutor, desaparecerá como personaxe porque xa non será o doutor, será outra cousa. Esta é unha teoría que teño. Non vai ser así, porque é Chibnall, non ten lógica o que di, e sí que parece que todo indica que vai abrir o reloxo no seguinte episodio, e veremos entón as vidas pasadas, e veremos que acontece. Sí? Non sei. Eu espero que non. Eu non quero saber quen é o doutor. Eu quero que ese reloxo se rompa, que nunca saibamos nada, e que voltemos ao universo bello, e todo continúe como era sempre, e xa está, e que a doutora diga que o que importa é a súa vida como a doutora que é, e non de Timeless Child. Mas é Chibnall. Eu podo esperar perfectamente que Chibnall decida que vai facer que a doutora se converta nesa outra cousa, en The Timeless Child, que o universo número 1, o universo A, que se apague definitivamente, e que marchen todos por o universo B, e comezar unha nova era no novo universo. É algo que podo esperar perfectamente de Chibnall. Espero que non, mas xa non me sorprendería que pasase iso. Es enjado unha teoría á túa teoría. Ai, agora gostas das teorías, Ese, non sabemos o nome da doutora, ese Doctor Who, porque realmente non se acorda nin ela. Igual está no relaxo. Igual non sabe o seu nome. Non, porque en The Name of the Doctor Riverson di o seu nome para abrir a tumba onde entre Enzalos. Non o sabe nin ela. A non ser que pense que é un nome diferente. E entón finalmente vemos que chegan a división Azur e Swarn, e o primeiro que fan é matar a Tecteun. Así. Acabamos de coñecer esa personaxe nova? Pois veña. Ala, desintegrada. Sí, porque o que queren, que o contan neste episodio, é vingarse de quen os encarcerou. Que é a división. Claro, porque lembremos que nesta temporada chamada Doctor Who Flax, Swarn e Azure non teñen absolutamente nada que ver co Flax. O que acontece é que xusto cadrou que Swarn se liberou despois de estar desde as vidas pasadas da doutora ata a actualidade preso, xusto se liberou no momento exacto en que acontece o tema do fluxo. Xusto. Casualidades da vida. Estás interpondo en todo este proceso porque sí. Non ten moito sentido. Chibnall, arranxa isto. Seme curiosiño na historia. Fai as cousas ben feitiñas. Por favor. Eu, Swarn e Azure, de verdad, mira que estaba gustándome moito este episodio, pero é que me están sobrando moito nesta temporada. A mí están sobrando moitos viláns, porque temos neste episodio a Grande Serpe, Tecteun, Swarn e Azure. Cada un deses viláns podía dar por unha temporada inteira de Doctor Who. E non, está metendo todos xuntos aí a vez. E creo que a vilá real, a vilá interesante é Tecteun. E matarona. Sen dúbida. E matarona. Mas vamos ver que acontece con Swarn e Azure no seguinte episodio. E se cadra, todo ten unha porque como remata o episodio é que lle queren facer o mesmo a doutora. Achegan a man como querendo destruíla tamén. Mas sabemos todos que iso non vai acontecer porque é a doutora. Porque nos dejamos. E entón así acaba o episodio de hoxe. E acaba o noso podcast tamén. E como o próximo episodio leva por título de Vanquishers, e o inglés non ten xénero gramatical, non sabemos a que se está a referir, pois nós vamos a utilizar o xénero neutro e vamos de chamar Es Conquistadores. E entón verémonos no seguinte, que será o último episodio de Doctor Who Flax.
Se acabamos antes das 12 sería increíble. Sería increíble porque non vai ser, sabes? Dios, se me apresa a miña camiseta de Steven Universe. Sí. Comprei unha lámina de perdidos e unha do clítoris. Chiste mellor do que me esperaba. Non era intencionado isto. E eu en castellano non quero falar, xa te digo agora, Eu tampouco. Espera. Que estás? Por que estás como caserolas aí ou algo? Constantinopla, no is Istanbul, no Constantinopla. Non ten gracia, vale? Vale. Ti rite. Perdóname, en galego. Non bebas, que vou a falar. Non fales que vou beber. Ti apúntame, Espera, que estou desenfocada, Psicotemporal. Psicotemporal. Vai ser unha odisea para montar ese isto, Sí.